Bueno, eu chamome Lis Latas e son un dos constructores de instrumentos musicais na provincia de Lugo. Quizáis creo que o único de construcción de gaitas nesta cidade e penso que na provincia. Pois xa levo máis de 25 anos traballando no mundo da madeira e no mundo da música, que é un mundo apasionante. Pero, bueno, empecé de maneira autodidacta. Eu era músico, bailador, estudiei magisterio e de repente dixen, o que quero facer é gaitas. E foi como comecei. Eu sempre parto da materia prima, non? Esa é a esencia e o punto de inicio de toda unha construcción de instrumentos. Entonces, na materia prima o que buscamos son madeiras exquisitas, selectas, que normalmente ou é boxe do país ou son madeiras importadas de África. Esas madeiras as mecanizamos e as convertimos en pezas de un instrumento que se van ensamblando e que despois levan diferentes anéis para que se poidan suxetar e para que poidan funcionar de maneira estable. E, por último, a construcción do que é o instrumento, das pezas sonoras e a control de calidade e proba dese instrumento. O que máis me gusta do meu oficio é ver a cara da xente cando recibe un instrumento e a satisfacción que leva, sobre todo cando se pon a tocar e sinte que xa forma parte da súa vida. A ver, estar encadrado dentro da artesanía de Galicia primeiro é un honor, un privilexio. Que haxa unha fundación de artesanía de Galicia que mire e que se preocupe polos nosos oficios é fundamental. Eu sempre digo que a artesanía debería de estar cuidada como nun museo, como se fora algo a extinguir. Entonces eu creo que os artesanos somos os que levamos un patrimonio de cultura e de tradición.